flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Sen calor no calabozo. Ben sabedes, nenos, que levamos uns cantos días cunha vaga de calor moi intensa. Durante as vagas de calor incrementanse moito as temperaturas e padecemos todos algo así como unha canseira. Estou derrada. Non se para coa calor. Non sei como farás para non te botares a dormir con esta sufocación, Lanzarote. Que foi? Maxestade, veño para vos comunicar que decidín proceder agora mesmo a realizar unha inspección sorpresa pola pradería, que terei a ben continuar pola destilería e dalía un pouco por toda a colmea. Prezado cera de abella. E non lle será moito traballo para un día tan abafante. Claro que non. Ante as circunstancias adversas, compre dar exemplo. As miñas inspeccións non lle han facer mal a ninguén. Como queira, vai a logo. Acompañará o Lanzarote. Eu? Un placer, Maxestade. Hoxe ata parece que me pesan máis a coroa e máis o cetro. Vou botar unha soneca. Freddy, esperta, mas que refresque un pouco o ambiente na colmea. Faltaría máis, Maxestade. Atención todos, o ministro procederá cunha inspección. Oh, pero aquí non hai ninguén a traballar. Iso parece, primeiro ministro. Por aquí non se ve ningunha alma. Grazas, Lanzarote. Que fan aí sen dar pancada? Chámome Edna, son a representante sindical dos colleiteiros. Falo no nome de todos os demais e comunícolle que con esta calor atafegante non se traballa. Iso. Escoíteme, Edna. O traballo e mailo traballo son os dous esteos que sosteñen a nosa colmea. Como non se ergan dai e empecen a traballar de contado, encamiños ao dereito pro calabozo. O que? Pero non é xusto. Claro que non. Injustiza. Ai, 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 ai. Desculpe, primeiro ministro. Ainda é pequena e non se goberna ben. Lanzarote, lévame preso este escarabello. O que? Pero, oi... Ai... Señorita Cassandra, onde vai que terminou a clase? Veña, rapaces, espertade e marchade, que a clase de hoxe xa terminou. Ai, que ben! Vou aproveitar para ir botar unha soneca. Non podo apurar máis. Ben! A ver se me vai desfacer. Ben! Modo! Maia, que pasou? O ministro quéreme meter no calabozo coa miña boliña. Pero non pode facer iso, cera de abella. E desde cando lles permite o acceso ás bolas de esterco? Hoxe é a excepción que confirma a regra. Este escarabello arrichado ousou atacar sen piedade as dedas do primeiro ministro, sen falar do cheiro que me fixo aturar. A que tiña moito apuro para ir meter a coitada da boliña nos túneles de Max. A pobre non matura nada ben a calor. Bo, deixeteme de poñer excusas. Lanzarote, leva-o pro calabozo coa bola. Ah, veña, circula. Esa modo! Oi! Coiro! Esperaba outra cousa, pero... Que fresquiño! Ben, ímonos a mañar para sacarvos do calabozo. Non, deixa, non fai falta. Oh, como que non fai falta? É que neste calabozo é onde mellor se está. Para pasar a vaga de calor non creo que haxa mellor sitio, verdade, boliña? Ai, que sorte. Pois sí, a ver se atopamos un recanto onde haxa algo de corrente para dormir un sono. Ai, que ben se descansa aquí. Estou abafada. Teño calor. Quero un sitio fresco. Nenos, vos non queredes estar ao fresco? Claro
que ela vide todos comigo. Oi, isto é intolerable. Parade dunha vez. Ou meto vos a todos no calabozo. Oi. Oh, para onde ides todos, nenos? O calabozo é a zona máis fresca da colmea. Ah, Encántame. xa vos digo eu que Maia non é de andar contando mentiras. E a cousa ten lógica. O calabozo é moi fresco. Inspección sorpresa do primeiro ministro. Pero isto que é? Quero máis entusiasmo, que o traballo é bo para todo o mundo. Móvanse con dilixencia ou queren acabar na cadea. Oi, pero... Que fresquiño vai! Que maravilla. Oiches, Lanzarote, non é curioso que queiran ir todos para o calabozo? Pois agora que o comenta, sí que é. Ábreme aí. Oi, pero aquí estáse de pinga. Lanzarote, vou informar agora a raíña. Lanzarote! Lanzarote, pasa para aquí agora mesmo. Como? Vaiche sair caro mofarte de min. Freddy! Freddy, experta de contado e vaime buscar a raíña. Traio noticias frescas. Frescas. Xa veredes, majestade. Pero que fai a porta aberta? Vosa Majestade e a raíña. Majestade? Ai, aquí estáse de maravilla. Propóñovos que no estío traiamos para aquí o trono. Eu acompañareivos gustoso. Sitio, ídeme facendo sitio para a raíña. Quietos, que me esmagade a boliña de esterco. É certo, case non queda sitio. Claro, porque xa somos moitos. Algún terá que sair. Cometemos unha falta. Somos culpables. Por iso estamos presos. Xustiño. Eu fun o peor. Xa, pois decreto que só as abellas que moren na colmea teñan a cubillo no calabozo. Xa que logo, Maia, ven e maila a túa bola e ide saindo. Como? Non, non. Non hai dereito. Ai. Vale, quedades libres. E se lle pedimos a Max que nos deixe entrar nos túneles? Que desgraza! Co ben que estábamos no calabozo, eu e a miña boliña. Estábamos todos ben, isto non ten xeito. Agora están presas todas as abellas da colmea. Mesmo a raíña e mailo ministro. Estaredes escoitando, espero. Claro, xefe, acaba de dicirnos, estaredes escoitando, espero. Pero serás babeco, non oíches que Maia acaba de servirnos o convite para entrar na colmea das 1000 flores. Lanzarote, vai pechar a porta que entra a calor. Estimo cho ben, Lanzarote. Grazas, pero non lle fun eu o que pechou. E logo que na pechou? Pecheina eu. Agora estades presos no voso propio calabozo. Que? Ai, non, non podemos sair. A colmea é nosa. A despensa é nosa. A despensa. É, o trono é meu. Que podemos facer? Temos que avisar a Maia. A como a avisamos? Eu penso que collo por esa bufarda. Ui, vese que papel moito vale demais no almorzo. Ai, eu fixo que collo, son máis pequeno que a ti. Súbame. Ai. Toma. Vai mirar nos túneles de Max. Maia e Ben seguro que foron para lo por causa da calor. A ver logo, agora quen é a raíña da colmea? Son eu!
Fixestes ben en aparecer aquí. Cando as cousas veñen mal dadas como agora, témonos que axudar entre nosoutros. Grazas, Max. Maia! Oi, Maia! As avispas! Cío. As avispas pecharonnos a todos no calabozo. Como? Dice onde están a atracar a despensa e Ferrite ocupou o trono. De veras, non vou consentir que tomen a colmea. Claro que non. Sela raíña ten o seu aquel, pero estou abafando coa calor. Ei, oi, xefe, veña para a despensa. Atopamos un bote de mel especial que quita a calor. Que quita a calor? A ver, onde está ese mel que quita a calor? O mel que quita a calor. Onde está? Que pasou, chefe? Grazas a vos os tres recuperamos a colmea das 1000 flores. Agradezo volo moito. Compre decidir que castigo lles impoñemos ás avespas. Eu propoño vos castigalas coa pena máxima. Metémolas no calabozo. Ai, non. Coa gusto que se está aí, vailles encantar. Teño unha idea mellor. Podíades pedalear máis a modo, pai focos. Non, xefe, non vi que lle quero ganar a Liz. E de pé tamén sei. Mire.